Lousame reivindica que se dedique un día das letras galegas a Diego Antonio Cernadas de Castro, cura de Fruíme. Ademais, o Concello de Lousame editará un libro cos 28 poemas en galego escritos por Cernadas de Castro. A Igrexa de Fruíme en Lousame volveu ser un clamor por cuarto ano consecutivo na reivindicación da dedicación dun día das letras galegas á figura de Diego Antonio Cernadas de Castro, máis coñecido como cura de Fruíme. Unha reivindicación expresada pola propia alcaldesa Teresa Villaverde e apoiada polo conferenciante deste ano Carlos García Cortés, profesor emérito do Instituto Teolóxico de Compostela, quen asegurou que hoxe estamos nun ato para honrar, difundir e reivindicar un Día das Letras Galegas para Cernadas de Castro, expresou. De quen dixo que escribiu 28 poemas en galego que suman un milleiro de versos, que só por iso merece pasar á historia da literatura galega. Se cumpre ahora, estamos no ano 97, o centenario do seu nacemento, o terceiro centenario do seu nacemento. E non hai unha biografía así que me guste, que quería espallarla e tal. Bueno, aceptei o encargo, puxeme a mirar, efectivamente, daban o dato do seu nacemento, o mes de marzo de 1698. E quen afirmaba isto? Murguía e algúns dos grandes escritores de historia galega, cando un personaxe desta categoría dá unha fecha xa non se discute, non? Prácticamente que foi aceptada en dicionarios ou obras xerales e tal, pero descubro, pouco a pouco, que outras persoas datan o seu nacemento non en 1698, sino en 1700, 1701. Ante estas afirmacións, Teresa Villaverde amosou a disposición do Concello de Lousame a editar eses 28 poemas recollidos por Carlos García Cortés, quen agradeceu o ofrecemento. Así mesmo, a alcaldesa de Lousame reiterou que van seguir enviando á Real Academia Galega a petición de recoñecemento para Cernadas de Castro, aínda que teñan que facelo todos os meses do ano. Así que o merecida e tamén reivindicativo de que Cernadas de Castro tiña que ter dedicado este día algún ano xa fai tempo. Eu non vou falar dele porque é unha persoa experta e que publicou xa este libro que vos invito á biblioteca, a vos e comunidades dos vosos amigos a que botedes unha olhada xunto con esta separanza que se vos vai a regalar a todos os presentes, donde fala, é moi breve, se pode ler, resumidamente da figura de Cernadas de Castro. Carlos García Cortés lembrou como profesor asociado de xornalismo na Universidade Complutense de Madrid Xosé Manuel Rivas Troitiño, poñente neste mesmo ato en 2017, salientara que o cura de Fruíme fora un precursor do galeguismo. Nunca renunciou a ser galego. Era castelán falante como todo o mundo naquela época, pero chegou a Fruíme e comezou a darse conta de que tiña que falar a lingua da xente. Porén, García Cortés explicou que cando Cernadas de Castro fala de Galicia, fala de nación. Hai políticos e partidos que din que acuñaron este termo nación, pero resulta que xa o usaba o cura de Fruíme 2 séculos antes, afirmou. A homenaxe rematou cunha ofrenda floral no busto dedicado a Cernadas de Castro, baixo os acordes do himno galego, e cun concerto a cargo de 3 bandas folclóricas de Lousame, Can Levó de Camboño, Son do Pote de Tállara e Cernadas de Castro de Fruíme, formación que chegou a ter nos seus mellores tempos máis de 20 membros e que na actualidade está a recompoñerse.